Os Reis Magos de Oriente chegarán este ano a Ribeira cargados de novidades. O día 5 as súas majestades desembarcarán no Porto ás 5:30 da tarde para posteriormente percorrer as principais rúas do casco urbano a bordo das súas carrozas. Un total de 11 integrarán a comitiva real, na que tamén sairá un tren infantil no que poderán participar nenos de entre 5 e 12 anos. Incorporaránse ao desfile os personaxes das series infantís do momento e 4 grupos musicais. Vamos a ter tamén o desfile das carrozas acompañadas por música, donde teremos a banda de música de Barro, a charanga Fanfarria, a charanga O Santiaguiño de Padrón e tamén estará a banda do Cristo da Boa Morte de Ferrol. Vamos a ter unhas novidades que vamos a incorporar ao desfile unha serie de mascotas de coñecidos persoaxes de debuxos animados e tamén vamos a contar este ano con un tren infantil, un tren de 60 prazas e o que é importante é que para os nenos que queiran ir no tren vamos a abrir o período de inscripción a través da páxina web do Concello ou ben achegándose ao Centro Cultural Lustre Rivas mañán día 20 ábrese o prazo de inscripción. Incrementarase tamén a cantidade de caramelos a repartir por Melchor, Gaspar e Baltasar, 2.200 do pasado ano ata 1.500. Tralo percorrido polo centro do pobo, as súas majestades saudarán dende o balcón do Concello e posteriormente recibirán un a todos os rapaces que queiran achegarse a lembrarlle as súas peticións de cara a esa noite máxica.